As xogadoras do Club Volei Praia Madrid percorreron un tramo do camiño a orixe, aproveitando a súa presenza no torneo desta fin de semana que tivo lugar en Palmeira e que serviu para promocionar o camiño de Santiago a orixe. As xogadoras do Volei Praia Madrid aproveitaron a súa participación nun torneo de voleibol en Palmeira para coñecer e percorrer un treito do camiño de Santiago a orixe. Acompañadas dos edis municipais, Javier San Pedro e Juan Abrión e do presidente da Asociación de Amigos de Camiño Orixe, Manuel Mariño, as deportistas e outros membros do clube, entre eles o ribeirense Ramón González, completaron un kilómetro e medio entre o Paseo de Coroso e a Igrexa Parroquial de Palmeira, antes de retornar ao pabillón polideportivo onde a competición tibera lugar. As xogadoras madrileñas tiveron oportunidade de escoitar algunhas das curiosidades deste itinerario que está a ser recuperado e divulgado co gallo deste dobre ano santo. No torneo tanto masculino como femenino participaron os equipos da Coruña Zalaeta e Calasancias, o Bruxas de Ames e o Volei Playa Madrid, que no torneo tanto masculino como feminino participaron os equipos da Coruña Zalaeta e Calasancias, o Bruxas de Ames e o Volei Playa Madrid que este ano conta con Congalsa como patrocinador. Ademais, anunciouse que o vindeiro verán desenvolveránse un campus nacional de voleibol e volei praia. Ademais, anunciouse que o vindeiro verán desenvolveránse un campus nacional de voleibol e volei praia, grazas á colaboración de Congalsa, do Concello e do Club Ribeirense.